Totalmente. Vas, va a ayudar a entregar, pero si queréis di algo también, di algo a esta xentiña. Pues nada, decirvos que Carlos podía sementar patatas, pero decidiu sementar laranxas. Entón, as laranxas chegaron desde Sinzo a Nigrán, e con este clima e este mar, pois agromaron e medraron aquí, e por iso están, como ves, Marina, os laranxeiros xeiños de laranxas, verdad? Páiselos a boca ahora. Laranxas da cultura. Así que, grazas, Carlos, a Fundación e o amigo Carlos Ares por convidarme a estar aquí, compañeiro, en nosa xente do arredor. Moi ben, os imos chamar a persoa premiada, pero ti, mentras tanto, vas coñer isto, Avelino, e este diplome, prepárate, maí, para foto, que quede ben o asunto. Bueno, pola imaginación despregada, a súa originalidade, e, sobre todo, a forma dinámica de contarnos a historia, a cada o cuarto premio, a Liga das Froitas, de Daniel Patiño Pérez. Se non está Daniel, que veña esa querida profesora. Esa profesora que me gusta menos. ¡Bravo! E quero que nos digas, se coñeces a Daniel un pouco, que nos digas que salientas de él. Pois, alumno meu dende hai fa 2 anos, este ano marchas a do cole co resto de compañeros e compañeiras, moitos deles pois participaron tamén neste concurso. Quero aproveitar para darvos as grazas por este tipo de iniciativas para motivar os nenos e nenas a que escriban e a que lean, a que escriban e a que lean, e sobre todo en galego. Grazas de verdade, organización. E de Daniel pois dicirte que un neno moi con moitas ganas de aprender, moi curioso, un neno con moitísima creatividade, como podedes observar no relato que fixo, e nada, un alumno deses especiais os que se recordan sempre. Grazas, de verdade. Moitísimas grazas, Mariana, por esas palabras, que sempre tan necesario a visión dos profes, verdade? Como nos afecta eso que dixeron un día de nós, aqueles que nos miraban cada día en silencio, e nós non sabíamos que nos estaban analizando. Moitísimas grazas, grazas. Bueno, Avelino, moitas grazas. A segunda gala, Carlos Casares no Camiño das Artes. Trouxemos unha revista da xente do redor, posto que o noso Carlos Ares tamén é membro do noso movimento, e foi unha tarde, para min, foi unha tarde moi entrañable, chea de música e de color, non podo dicilo de outra maneira. E agora rematámola co mar detrás, co cal redondo, Avelino. Bueno, primeiro teño que decir que a presentadora da gala foi Marina Sánchez, entón pois xa tuvo esa brillantez, ese carisma, esa maneira de contar as cousas. E despois, bueno, a organización de Carlos Ares e as actuacións musicais, bueno, foi fantástica. E o que decías ti, na parte que nos toca a nós, como xente do arredor, pois estamos nominados outra vez. E estivemos nominados para presentar un dos premios, verdad, Marina? No sé cómo que che pareceu a nosa nominación esta vez? Bueno, nada, tú fantástico, aí estuveches un poquinho corto en palabras porque sabías que non era o teu momento de protagonismo, co cal, moi ben, Avelino, hai que saber estar nos momentos, e dices, e concediches todo o protagonismo a Jocan, que é o fillo de Carlos Casares, que sí, sempre magnífico, sí, ademais. Sí, magnífico, e tamén o propio Carlos Casares, non? Porque falamos de que Carlos podía haber sementado patacas, porque xente de Xinzo podía sementar patacas, pero sementou laranxas. Sementou e hoxe vimos as laranxas que sementou Nigrán, verdad? Sí. Vimos a actuación da banda de Vincios. Extraordinaria, verdad? Maravilloso. Creo que, ademais, fixeches un reportaxe magnífico, e tes a súa dirección
directora. Sí. Vimos a estas dúas, a ese dúo Carrera Irmás y Megas, que son fantásticas. Fantásticas. E despois unha representación, bueno, máis de unha representación teatral, unha foi unha performance, sí, non? Despois houve unha representación teatral ca interacción do público, que eso xa me emocionou, e xa me fixo pues, sentir o que é a máxia do teatro, non? Totalmente. A parte dese teatro do absurdo do que Carlos se fixo herdeiro, eu paso ao galego, non? Como decía a comentarista Dil, a de literatura, decía o insólito, non? Capta pues... o insólito. De alguna manera ti tamén e eu queremos captar o insólito, a ver se nos nomitan por insólitos. Darnos igual nun momento dado, se cadra, darnos, creo que sei, un premio por manexar as ondas do mar de Vigo. Do mar se vistes o meu amigo, aí deu, se me racedo. Claro. Como é, ondas do mar alzado, vos visteis o meu amado, ai Deus, e virá cedo. Ese apaixoamento daquela muller, das cantigas de amigo e de amor. Cantigas de amor e de amigo. Que... Pois, que millores cantigas de amigo que ao lado do mar de Vigo. Bueno, pois nada, que foi un día moi maravilloso, que estamos tendo unha semaniña moi potente, porque imos dende Portugal a Pontevedra, vimos outra vez a Nigrán, e mañá temos a presentación do número 14 da nosa revista. Así que rodan as novas, as noticias unha a unha. Non paramos. Mañá estamos nominados en Pereiro de Aguiar. Nos gozos. Como sin laranxas. Esperamos vos ali, laranxeiros.